Boa noite en directo. Boa noite. Para Radio Galega. Cal é a túa análise do partido de hoxe diante do Barakaldo? Bueno, desde logo que queríamos seguir gañando na casa, pero sabíamos da dificultade do rival, da boa dinámica, xa falamos na rolda de prensa previa e ao final, pois bueno, creo que si non me equivoco, Baracaldo tirou tres veces a portería, marcou dous goles e o terceiro fai unha moi boa parada Iker. E ao final, pois bueno, creo que o inicio do partido foi bo pola nosa parte, eles póñense por diante e a partir de aí cambia o partido, non? Fixemos o máis difícil seguramente, que foi empatar. O pouco de empatar nos volven a dar, volven a ter esa ventaxa e ao final, pois bueno, é unha pena que o gol de Reniero fose tan hacia o final, porque nos quedamos en tempo, aínda que o equipo buscou a vitoria ata o final e hoxe, pois bueno, se nos resistiu un punto que bueno, que nos permite seguir sumando. Evidentemente, insisto, queríamos os tres para o finalizar o día de hoxe vernos aí nos postos altos, pero bueno, creo que estamos na xornada 10, estamos no cerca de onde queremos estar e hai que valoralo como positivo. Unha primeira parte, Iago, eficaz moi aberta, non? Cinco remates vosos, catro remates do Baracaldo e unha segunda metade máis controlada por vos, non? A nivel de balón. Sí, bueno, creo que tiñamos moita ilusión e moitas expectativas co partido de hoxe, non? De gañar, e creo que o equipo sale con esa iniciativa, con esas ganas, non? Quizáis por momentos ataques demasiado verticais, sin darnos tempo a estruturarnos ben por detrás do balón, eso xerou pois situacións de que o Baracaldo podía correr sin xerar ocasións claras, pero sí que no momento de pérdida encontraban moi fácil a xogadores da última línea deles. Bueno, e a segunda, pois o guión esperado. Eles van por diante no marcador no descanso e salen un pouco pois a esperar o noso error ou a cerrar ese partido tendo algunha na segunda parte. Creo que, bueno, xestionamos ben o balón e xa che digo, é unha pena que marcásemos o gol tan tarde porque de ter o mellor 15, 20 minutos máis, seguro que faríamos todo o posible por darlle a volta ao marcador. Bueno, no contorno da segunda metade trocas os extremos, os pos con perna natural, tanto Jorge por dereita como Samanes por esquerda, hubo máis profundidade porque hubo bastantes máis centros de a área do Baracaldo. Sí, bueno, en principio a idea que tiñamos era eso, comenzar con Lago e con Pastrana para encontrar situacións con esas mobilidades de Neco e Chus lateralizándose alí, encontrar situacións de perna trocada para eles, neste caso Chus e Neco cortar e ese recorte buscar área, non? Na segunda parte, pois bueno, buscamos unha maneira un pouco máis directa. Si é certo que o Baracaldo nesas situacións está moi cómodo, tiñamos claro que é un equipo que no seu 4-4-2 está moi cómodo en bloque medio, bloque baixo, defenden moi ben a área, de feito todos os centros laterais o sacaron sin ningún problema e ao final, pois bueno, a opción de empate vén por un penalti nunha situación de centro lateral e aí tuvemos premio. Bueno, Baracaldo que é quinto, ou sexa, en promoción de ascenso, é un bon test este ante un rival que está en postemporada, Iago. Sí, por supuesto. Xa o falamos na previa, creo que é un equipo que é a súa segunda temporada na categoría, pero o seu adestrador, se non me equivoco, leva 4 anos, ten un equipo que leva moito tempo non xunto, pero sí que non todos xuntos, pero sí que teñen unha idea moi clara co seu adestrador, que ano a ano fan plantillas moi competentes, solo hai que ver certos nomes que teñen en plantilla, Sabin sin acabar, sin ir máis lonxe, despois xente xoven que seguramente pois vexamos pronto en fútbol profesional, un equipo a ter moi en conta. Por iso che digo que tiñamos moita ilusión e moitas gañas de conseguir os tres puntos hoxe para dar ese pasiño na clasificación, aínda que sea anecdótico, porque mañán todavía teñen, mañán e pasado teñen que xogar o resto de equipos e non vai a ser, a clasificación non vai quedar tal cual queda ahora. Pero bueno, estamos onde queremos estar a estas alturas de tempada, non? 10 xornadas, un cuarto de competición, estamos aí a dous puntiños deste rival, todavía quedan moitas xornadas por diante, creo que o equipo sigue crecendo, e bueno, seguimos na pelea, seguimos na liña e sobre todo, pois bueno, creo que seguimos crecendo como equipo. Bueno, co centro remate, tuveches moito, cargar moito a área, non había opción de meter a Teo Filovic, de igual que xa estaban soltando todos os trocos, non? O digo porque sería unha referencia de un 90, igual vos podría aportar outra cousa diferente que non o viches, non? Sí, pero que o problema é que hoxe cas situacións de centro lateral xa o Baracaldo corría ben na primeira parte, mismo na segunda parte o pouquiño de empezar teñen unha transición que para ben Iker, de meter, acabar con dous puntas perna natural, perderíamos aí un home no medio campo para encorsetar un pouco o equipo e que non nos corresen aínda por riba con xogadores pois como Iago con tarxeta por eso tamén o cambio de Kevin, que tamén tiña tarxeta. Ao final optamos por meter a Balboa, que é un xogador que cando iniciamos ou cando creamos o xogo nos aporta moito e despois ten chegada, non? É un pouco buscar un dianteiro entre comillas, ou o segundo dianteiro buscamos con el diferente, seguramente se o que o rival, neste caso Baracaldo, estuvera facendo fora diferente, pois sí que optaríamos por meter a Teo. Boas noites, Iago José. Hola. Ángel Díaz, Diario El Progreso de Lugo. Estuveche bastante listo no penalti porque desde a grada apenas se apreciaba se era penalti ou non, e tú pediche revisión, como viches a xogada? Bueno, desde o banquillo pareceu clara, pero sobre todo pois a reacción dos xogadores, non? Ao final é o que vimos falando <coughs> desde que se implantou esta ferramenta son os xogadores os que teñen que dar a información ao banquillo, porque non somos quen de estar a todo, e a realidade é que, bueno, unha semana máis, pois nós hai parte do corpo técnico que está vendo o partido en directo tamén nunha tablet, vai con algo de retraso, pero bueno, no momento en que xa o pedimos, inmediatamente vimos claro que acertáramos. Levamos, agora iban catro xornadas sin encaixar un gol, hoxe encaixouse dous, como viche o partido que clavamos catro partidos sin apenas encaixar? Bueno, o non encaixar é unha consecuencia de facer as cousas ben e do equilibrio, non? Falábamos ao largo das últimas semanas de que o déficit ou o debe deste equipo é o gol. É o gol, é unha realidade, eso é así. Creo que o equipo hasta o último tercio de campo ten as ideas moi claras, chega con certa facilidade, o balón chégalle con certa facilidade aos extremos, os dianteiros, creo que xogamos moito tempo en campo contrario, non é fácil en ningunha categoría, pero sobre todo en este, sobre todo contra un rival como o de hoxe, e ao final nos está faltando eso. Hoxe tiraron tres veces a portería e marcaron dous goles. Hai outras veces que nos tiraron máis e non marcaron ningunha. Bueno, evidentemente queremos manter sempre a portería a cero e marcar moitos goles, pero o fútbol ten estas cousas. Estamos en la jornada 10, contento con la reacción, porque marcan ellos cuando quizá mejor estabais al principio del partido, os conseguís reponer, gol del Baracaldo justo después del gol del Lugo, que eso siempre duele más. Igual en la jornada 1 la reacción no sería tan buena como la que hemos visto en la jornada 10. Puede ser, sí, seguramente, seguramente. Yo creo que, por eso decía antes al principio, que creo que seguimos creciendo como equipo. Creo que el equipo cada vez la idea la tiene más clara, cada vez los posicionamientos, lo que queremos, por dónde queremos que los jugadores se posicionen en el campo, en los ataques y en las defensas, cada vez lo tenemos más interiorizado. Creo que cada vez se ve un equipo más rodado, que cada vez nos conocemos mejor, que creo que hoy hemos tenido mucho error no forzado, sobre todo por dentro, en ciertos momentos, pero independientemente de eso, eso es algo con lo que hay que contar. Hay días en los que estás mejor, días en los que estás peor, Pero creo que hoy el equipo, por lo menos y sobre todo en la primera parte, pues a mí me ha gustado en el sentido de que hemos generado superioridades, de que hemos encontrado muy fácilmente gente, Neco, Chus, para encontrar último pase. Nos está faltando ahí el déficit y estoy de acuerdo contigo, es decir, en la primera que tienen un saque de banda que discutimos mucho porque creemos que es un saque de banda a favor nuestra, meten el gol, lo cual, pues bueno, nos enerva un poco, nos puede sacar del partido. Creo que el equipo hace todo lo posible para empatar. Cuando somos capaces de empatar, justo la jugada siguiente recibimos el segundo. Eso a nivel anímico siempre es complejo, y después aún por encima en la segunda parte van pasando los minutos, no eres capaz de generar ocasiones claras o todo lo que... porque creo que la segunda parte hemos vivido prácticamente atacando un bloque bajo, a 11 jugadores por detrás del balón. Y insistir hasta el final es difícil, incluso después del 2-2 tenemos esa jugada de Nico que hace esa conducción, y de estar un pelín más acertado o tener un poquito más de suerte, pues hubiésemos dado la vuelta al marcador. Pero bueno, creo que en el cómputo general el empate es lo justo. Llegaste a San Froilán, llegaste a Halloween, estás invicto en casa y a 2 puntos del playoff. El arranque tampoco es tan nefasto, ¿no? No hay tanto drama alrededor. Bueno, no lo sé, eso tendrá que valorarlo quien lo tenga que valorar, en este caso el aficionado y los que lleváis aquí tantos años y sabéis lo que han sido las temporadas del Club Deportivo Lugo. Yo creo que estamos donde tenemos que estar. Jornada 10, primer cuarto de competición, mismamente lo hablaba esta semana con los jugadores, no es definitivo para nada, pero sí es cierto que en la jornada 10, si tú ves las temporadas anteriores, en la jornada 10 más o menos, contando que después quedarían 3 tramos de 10, que no es la realidad, son 2 tramos de 10 y una de 8, más o menos te va a marcar por dónde puede estar el playoff, ¿no? Si esta jornada acaba el quinto con 15 puntos, pues estaremos hablando de que para entrar en playoff hay que estar cerca de los 53, 54, 55. Estamos a 2 puntos, estamos ahí. Creo que el equipo todavía tiene mucho margen de mejora, creo que todavía tenemos que evolucionar en muchas cosas, pero a mí personalmente, sobre todo desde hace un mes, 4 semanas después de ese partido de Cacereño hasta la fecha, el equipo empieza a ser lo que queremos que sea, empieza a ser un equipo dominador, empieza a ser un equipo que todo el tiempo defiende en bloque alto, que podemos transitar, que cada vez nos relacionamos mejor, y desde luego que yo estoy tranquilo, estoy contento. Y bueno, me gustaría haber acabado la noche de hoy viéndome en esos puestos de otro color diferente, pero sería anecdótico porque es la jornada 10, entonces creo que vamos progresando adecuadamente. Y ya lo último por mi parte, estabais muy enfadados, ¿no?, con el árbitro en el primer cuarto de hora, 20 minutos de partido, que además acabó en la expulsión de Alex Otero, amarilla también para ti, creo que para otro miembro del banquillo, no sé si para un jugador, un poco molestos, ¿no?, con el arbitraje de Cueto, amigo. Sí, bueno, al final, bueno, lo primero, agradecerle que ha tenido tanto en el descanso como ahora al final, que no todos los árbitros lo hacen, ha tenido una charla conmigo y le doy toda la razón del mundo, en el sentido de que ellos quieren hacerlo bien, igual que lo queremos hacer nosotros. Bueno, yo también le he transmitido que tienen que entender que al final nosotros cada fin de semana pues nos jugamos 3 puntos, el estar en una posición u otra, lo entienden perfectamente. Al final lo que va, no voy a decir molestando, pero lo que va un poco cambiando el estado de ánimo que vamos teniendo es que contra equipos de este perfil físicos, que hay mucho duelo individual, pues ese choque que acaba en una falta que no se pita, pero en otro lado sí, esa situación de balón dividido que se va a saque de banda, sale un poco, no se pita y se deja seguir. Bueno, pues son una jugada, otra jugada, otra jugada y poco a poco pues va decantando un poco la balanza, ¿no? Si yo soy el jugador que defiende y choco y no me pitan falta y la pelota se va fuera y me la pitan a favor y demás, pues me voy ganando terreno y voy ganando confianza dentro del partido, y si soy el jugador al que esas situaciones no le benefician, pues me va mermando, ¿no? Entonces, bueno, al final es fútbol y sí, cuando tú haces 3 jugadas Y las tres te vienen en contra, pues bueno, te enerva un poco, no sé si teniendo más o menos razón por nuestra parte, pero bueno, al final esto es un deporte también irracional, que tira mucho del corazón y muchas veces pues hay que hacer fuerza para estar frío y tranquilo.